Que tal? Benvidos un día máis ao Preguntoiro e xeimos falar de deportes, concretamente do Santiago Futsal que afronta esta semana a súa terceira semana de adestramentos Ximos ver como lle vai o equipo da man de quen mellor o coñece do seu adestrador Santi Valladares que nos acompaña aquí no plató. Santi, moi boas, benvido. Hola, boas. Pois pues, contame, antes de entrar así a analizar polo miúdo como están indo as cousas, como está a situación, así en xeral, estades na terceira semana de adestramentos desta pretemporada, como está a cousa? Notanse avances ou ainda hai moito que facer? Ainda hai moito que facer, todavía. Hai avances, pero moi livianos. Hai... Queda moito traballo por diante, todavía un plantel moi novo e, e con moita falta de experiencia. Pero, sin prisa, pero sin pausa. Ademais, é un plantel moi novo e, moi renovado, porque quedan moi poucos xogadores da campaña pasada e de, e de outras campañas. Como vai ser ese acopla, acoplamento de xogadores? Está complicado encaixar tantas pezas novas? Vai, a, vai a levar moito máis tempo que temporadas pasadas, non? pero si sí, é certo que quedan seis xogadores da temporada pasada, chegaron oito, oito novos, inda que Marci e eh, Marcos Vara pues, se habían pasado polo clube, e vai a levar seu tempo, non? Vai levar seu tempo, non? O mecanismo de traballo, as sesións de traballo son hai moita diferencia con mo respecto ao ano pasado e moitas cousas porque acoplar a outros xogadores distintos vai a costar moito máis traballo, pero xa che digo con a ilusión que teñen que as ganas de aprender é un, é un punto de partida importante para para que isto suceda moito antes, non? Agora que falabas de Marcos Vara e de Marci, dous xogadores que xa estiveron neste club, pero atopan o club bastante cambiado, non? Estiveron noutra época. Non sí, sei se si eles, non sei si eles tamén están cambiados ou como os atopas. Evidentemente o que nunca, o que o, a cambios ten que haber, senón pois pues, é eh, malo, non? Pero evidentemente eles eh aquí con idade, maduraron moitísimos dous, e o clube non é o clube de cando eh, chego aquí Venancio, e eh, quanto máis eh ni desde o punto de vista económico, eh, evidentemente desde o punto de vista deportivo e eh, de plantel, pois pues, eh, os recortes son son moi grandes, non ten nada que ver, aínda que a filosofía no fondo da a mesma, porque porque fomos educados en esa, non? En cada un con dos estados que estuveron aquí con o seu punto de vista, pero a filosofía no fondo da mesma, o que está claro que o clube cambiou moitísimo, non? Por que se decide recuperar a estes xogadores que xa eran coñecidos aquí? Non sei sé si se tamén se intentou con máis xogadores que xa pasaran polo club Sí, a verdade é que un algún momento se intentou, porque, bueno, porque pensábamos que, que eran os millores para, para, para no, esta nova andadura non? do clube, non? no caso de Marcos Barra, no caso de Marci, sí que son dos, dúas persoas que, que aportan moitísimo ao grupo, xa non no ámbito pois, pues, propiamente deportivo, sino no ámbito grupal, non? Uh -huh. E a verdade é que non, non duvidamos moito en, en chamalos, eles a verdade é que non duvidamos nada en, en vir para aquí, incluso no caso de Marcos Bar, pues, perdendo moito no? a nivel deportivo, porque iba a participar na, na Copa de Europa de Fútbol Sala, e, e no caso de Marci, pues, pues tamén. Eh, chamámolo e eh, rapidamente, pois pues, dixo que sí, e, eh, e eh, van a ser parte importante desta plantela. E cal será a parte dos xogadores que quedaron e, sobre todo, de, dos que podemos decir que son os homes da casa, que son, neste caso, Quintela e Lucho. Que papel van xogar eles neste plantel deste ano? Sí, homens da casa por a experiencia que teñen, ¿no? porque homens da casa que sempre quedan aí un poquinho no segundo plano son Tallón e Santiago, que a verdade é que participaron o ano, o ano pasado... Pues, en, cando se chamou non tiveron ningún problema en deixar, pois cando foi o de Cuba e deixar súas vacacións, avisándonos pois unha semana antes, están en un segundo plano, pero si sí é certo que que digamos os primeiras líneas deste clube pois son son Quintela e Lucho, acompañado un pouco pola experiencia por tamén por Hugo, que tamén o ano pasado cheou novo, pero pero se acoplou a, a plantilla moi ben, a verdade que e que vai ser tamén un xogador importante para nós. Si é certo que Que Quintela e Lucho son os máis veteranos do clube do Arabismo. Uh -huh. Bueno, Santiago Atallón tamén nos tiña eu aquí nas preguntas uh -huh. porque te quería preguntar se si esta vai ser a súa temporada. O sea, como dicías, foi sí. acoplando pouco a pouco, chamástelos cando facían falta, destraban xa co equipo, pero non sei se agora xa van ter máis protagonismo. Si, sí, máis protagonismo van a ter, porque non eh ano an os, an, os rapaces que quedan aquí de que xubendo final, pois pues, cada un tendo o seu protagonismo. Quintela empezou como empezou Chega como chega, e agora mesmo pois, pues, chega o capitán con, junto con, lucho do, do primeiro equipo. Non? Tenho que dar un pasiño máis todos os anos. A veces, un paso este ano van a ter que dar tres ou catro, porque, porque así o requiere o, o, o colectivo. Non? Pero en ese aspecto, pois, pues, supoño que sí, eles están traballando para, para dalo, e, eh, e, eh, se si o merecen, pois, pues, terán os minutos que, que se merezcan, lógicamente. Este, esta temporada, Houbo que facer algúns movimentos que xa non eran moi habituais no Santiago Futsal, que era ir coller ou fichar, para ser máis exactos, xente de fora. Temos argentinos, temos un croata. Xa non viña sendo moi normal no Santiago Futsal ir a a fichar fóra de España, non? Por que se se fai nesta temporada. Un pouco polo po presupuesto tamén. Bueno, si sí, é certo que desde, dende que estuvo aquí Chaguinha, pois, pues, nos dos anos que, que cogí un equipo, pois pues, non había estranxeiros, non? Por que se recorreu este ano? Bueno, pois pues, un pouco polo que ti comentas, eh, ao nivel económico do clube, e eh, despois, pois pues, que, pois pues, que o perfil de xogadores que queríamos a nivel nacional, pois pues, pedían máis cartos que, que estes dous, aparte que, que bueno, pois, pues, a verdade é que nos chegaron información boa destes xogadores, eh, o tema económico pois, pues, eh, tamén se acoplaba un pouco a, a, a economía do clube e non duvidamos nada pois, pues, en, entre eles, no caso de, de Cristian Croata pois, pues, xa o habíamos visto en, en Cubai, nos había gustado o ano pasado pois, pues, era demasiado novo para vir inda que ahora sigue sendo novo porque ten 18 anos pero bueno eh, pues, non se contacto con ele rapidamente que xovir eh, e sabe que para ele unha oportunidade pois, pues, pois, pues, de relanzarse no mercado unha boa liga como a nosa non? Xo tiñas ben calado, non? A, a Cristian. Xa tiñas aí en vídeos de Cubai, sí, o bueno, Cuba e xa tiñas... bueno, ali o vimos, ali o vimos personalmente, a verdade <laughs> que, que gustou nos un pouco porque transmitía esa forma de xogo que, que tenemos teñem, nos eh, e, a verdade que este ano, bueno, pues, pusémonos en contacto con ele e eh, o fichaje foron cosa de... de pues, xa sendo moi xerosos de 15 minutos, non? O sea que foi unha cousa rápida, el que ir venir, nos queremos que viñese e todo foi moi ben. Todo, todos de acordo. Entón. Sí. Cos argentinos temos un pequeno problemiña, que nos falta un. Falta un, un, dos argentinos por chegar. Non sei se che está a trastocar moito os plans, mentre non bueno, veña. Colleu un, un camiño distinto, pero dos camiños leva a Roma, non? Acabará chegando e, eh, e a verdade é que o xogador que para nos va a ser importante, pero, pero que, chegue, que chegue ben, que non suceda o que sucedeu atrás. E entón, a directiva está traballando para que xo xe así e eh, esperemos que chegue canto antes para, para xa completar un poquinho o plantel. Bueno, vale, pois a veces se solucionan todos eses problemas que impiden a súa chegada aquí. Todo tota solución, mes, Pero, pero chegar vez, vai chegar, non? Vai a chegar, se vai seguro. E ten moitas ganas de facelo, porque, porque estamos en contacto con el pois, a diario, e a verdade é que o rapaz ten moitas ganas de vir aquí e de, e de competir nesta liga. O bueno, outro arxentino e eh, a moitos sonalle porque polo caso da, da súa sanción que era parecida ao, ao do futbolista ao que vivimos este verán, este xogador tamén tiña varios partidos de sanción, pero xa nos aclara o presidente o outro día que non iba, non ia haber problema aquí en en España nesta competición porque non non traía esa sanción para aquí, iso sigue así, non poderá xogar, sí, estádes pues, seguros a verdade é que a sanción é desproporcionada. Evidentemente que houve unha lesión grave polo medio, pero se si vemos o vídeo é unha entrada fortuita. Dos dos duros ao balón, a de perder o bolo, outro xogador. E, eh, bueno, pois, pues, na Liga Argentina, pois, pues, ten unhas connotacións especiais e, e, bueno, non sería o momento de tratálas. A verdade é mm. que esos 30 partidos son, non teñen moito sentido, non? Despois, te eh, daría a sanción en menos, pero, bueno, Aquí vai poder xogar. Pero bueno, non lle dou ningún mordisco a ninguén como fixo Luis Suárez, non. son temas que que, bueno, quedan aí eh, o deporte, a verdade é que non debe de facelo, pero bueno. Bueno, que era estrano a sanción deste xogador, dicimos, porque iso foi un lance do xogo, non? Sí, foi un pouco desproporcionada e había ese problema de ese desesa sanción tamén atraería para aquí, pero parece que non que non procede, non? Sí, decía antes, Eh, hai que ver a xogada, ver que desproporciona porque si hai, sí, hai unha lesión grave que é unha fractura de tie pero non por lo medio pero podemos recorrer aquí a, a que la de, de Manuel Pablo con Jovanela no, no caso celta foi un, totalmente fortuita non, non, uh -huh. non pode haber unha sanción de 30 partidos hai por outras connotacións, Darío Argentina que, bueno, que non merece a pena o comentar Houve tamén uns xogadores que tiña esa prova sempre eres así partidario de ter uns días algún xogador e verse che en caixa, que laches con dous que pasou co, co outro que non, non encaixou ben? A verdade é que a verdade é que temos nos cando temos xogadores pois temos referencias, boas referencias e temos vídeos, non? O que pasa é que unha bueno, cousa velo no vídeo, velo na súa categoría, outra cousa velo entrenar pois con a outro nivel, non? Si é certo que que de, de Borja mmm, casi casi estaba para quedarse xa co, co, co que tiñamos visto. No caso de Chino, pois nos adestramentos que tuvemos, pois vimos que é un pivo zurdo de moita pegada e moita consistencia e eh, nos gustou moito por nosa forma de xogo. Pois pues, no caso de Cillo, pois, pues, bueno, é un xogador de moitísima calidad, novo, pero lle falta todavía un poquinho para estar aquí con nos. E, eh, eh, dada dada así, a, a edade da plantilla e, eh, e eh, as connotacións do grupo, m, m, decidimos pois, pues, non quedarnos con ele. Pois pues as últimas incorporacións son Borja González e, e Chino, es esos dous xogadores que estaban a prova, xa está o plantel pechado, non? Bueno, de eso nunca podemos, uh -huh. nunca podemos. unha porta aberta. Se si chega algún que mezca pena, pois pues, eh que se adapte pues, a á situación económica que o clube pois pues, pues, pois poida facerse cargo de, de do seu coste que o de equipo lle veña uh -huh. ben, ben pois pues, non vamos estar, non vamos a cerrar a porta a nadie, non, pero bueno, en principio pois pues, co xogadores que temos máis eh, o filial e eh, o juvenil, pois pues, tiremos tirando Por e esta que, esta tempada. E que Santi deste plantel? Agora que xa está, iso, queda aí unha porta aberta por se si ven algunha incorporación máis, pero podemos decir que máis ou menos xa está o, o plantel que agardas de, deste de, equipo para esta temporada. Mira, o que sí te podo dicir é que teñen unhas ganas de aprender, é unha ilusión que realmente andábamos escasos, non? Porque, bueno, a veces hai certas eh, pues, rutinas que, pero sí que é certo que este, este grupo de xogadores é inexperto, porque son venis xogadores de terceira a segunda vez con, con pouquísima experiencia na, na primeira sesión, pero teñha ganas de aprender en ilusión que eso é moi importante para nós. E vamos a ter que traballar máis a mellor se non podemos, pero moito mellor do club que veníamos facendo, se tamén cabe a posibilidad de mellorar moitas cousas e con moita paciencia non? con moita paciencia. evidentemente os objetivos do clube son completamente distintos a tempadas pasadas, pero pero que eu creo que é unha plantilla que pode dar moitas alegrías tamén no seu xogo e na, a, a mellor non con triunfos como ano pasado así a, digamos, a esgallo, entre comillas, pero, pero sí que pouco a pouco vamos ir adquirindo esa experiencia que nos falta e, e creo que podemos eh, pois, eh... alegrar a, a esa hora e media que ven a afición a multiosos ías, cambiando un pouco o discurso este verán, a temporada pasada nas túas roldas de prensa era ir partido a partido a ver que, que ía pasando, que se podía mellorar, que se podía facer, agora xa é ir un pouco máis adestramento a adestramento, vas acotando o terreo, non? <coughs> bueno, sí, o ano pasado, o tamén dixemos que nosos objetivos eran, eran fomos claros tamén ao no principio, non? Que eran clasificarnos para a Copa de España, para o playoff e eh, eh, a Copa Xunta a verdade é que, bueno, pois, pues, creo que dos deles os, os, os con éxito, e eh, despois, pois, pues, na última, última semana, pois, pues, ese, ese playoff, pois, pues, que nos quedou, quedamos fora, non? Pero sí que é certo que había que ir partido a partido, porque a competición creo que debe ser así. Ainda que tiñamos esos objetivos, pois, pues, eh, desde o principio, non? Este ano, esos objetivos non se poden, visto o plantel que temos, non podemos ir a eso, temos que ir a salvar a categoría o antes posible e a millora no noso, noso xeo. Eso ten que ser sesión a sesión, non cabe outra posibilidad. E despois, pues, se si podemos eh, pues, eh, estar en unha situación cómoda moito millor, evidentemente, non por lo que diga eu, sino por o tipo de xogadores que que temos, sempre van a querer máis, pero eh, os objetivos ten que ser moi claros, e os objetivos este ano pois, son eh, estar nunha posición cómoda e salvar a categoría canto antes. Bueno, pero a mí, dame que o Santiago Futsal vai seguir facendo grandes cousas, porque hai aí como unha filosofía oculta de dar guerra sempre aos grandes, non de estar metendo por aí o pé, donde se poida. Sí, pero bueno, a guerra hai que o armamento, hai que, hay que estar ben armados, e de momento eh, estamos con tirachinas, de momento andamos a tirachinas. Non quere, ser, non quere decir que con tirachinas non seamos precisos, non? Pero, Pero evidentemente hai moitos equipos que teñen un armamento moito máis poderoso con o noso un armamento fundamental é a experiencia. Polo momento te veches dúas probas para ver como funcionaba o equipo en competición, digamos. e Houve dous partidos amigables, o máis importante o de onte, que foi contra o Azcar. Houve derrota, non sei como tomades o partido, que... como o valorades? Bueno, unha derrota no marcador, non? Porque eu saquei moitas máis conclusións que do primeiro partido, inda que o primeiro pues, ganamos pues, 7-0, era un equipo de terceira división, eh, o equipo non, non estaba moi nerviosos porque era máis na casa con algún público. Si, evidentemente, co partido de onte pues, foi xa unha pedra de toque importante. Eu sou incontento do que vin. Uh -huh. Moito que me llora, como xe antes, pero, pero si é certo que os últimos 7-8 minutos de partido eh, non no podemos esperar esos sete últimos minutos de partida, E que facelo antes, pero sí que é certo que esos sete últimos minutos competimos como realmente queremos competir, e, eh, e eh, tivemos a Vázquez pues, con tres cordas. En línea será o seu partido, pois pues, bueno, eh, creo que en ocasión tuvemos máis ocasión que eles, o que pasa é es que, bueno, esos máis certeros cara a gol, e eh, nos non tivemos esa puntería, incluso chegamos a fallar un, un penalti, pero bueno, o resultado en este caso é o de menos, A sensación for foron boas, o equipo veu que foron boas, eso é importante, hoxe outra sesión pola tarde, o viernes outro partido, é importante que chegando ao 13 de setembro contra a Xota, pois, demos xa o nivel que, que, que queremos dar pois, para o resto da temporada. Bueno, o Benres outro partido amigable, en vivo, pero despois ven ese desafío Star Center que se presentou onte mesmo, un torneo que, que ten moito atractivo, non venen outros tres equipos da máxima categoría, para aí xa queres estar un pouco máis preparado, ter o equipo un pouco máis... Esperemos estar un pouco máis preparados. <laughs> porque se non, estas dúas semanas de traballo non valdría pa moito, pero, pero sempre con un pasiño máis, sin, eh, nos van a dar a nosa referencia con equipos grandes, como son Uruguai, como son Palma, como son Burela, igual que onde foi Azcar, mm, temos que aprender a competir, aquí hai xente que ven de competir en categorías pois, pues, máis baixas que a nosa, e iso notase moito, entón, pois, pues, esos partidos nos van a dar ese, esos sete, oito minutos que que onte veron que ya, en esa, en chegado o ese torneo que comentas, pois pues, esperemos que xa non sean os últimos sete, que sean, pois, pues, eh, xa de, a moñor, desde o minuto non, porque na casa, o público, pero, sí, desde que eh, os dez minutos da primeira parte tenemos que salir a competir xa en xota, pois, pues, desde o principio, non, pero poquinho a pouco, é unha, unha plantilla que ten que oír a experiencia poquinho a pouco. Bueno, pues aclaramos que ese torneo é a finais deste mes, a última fin de semana deste mes de agosto, que veñen Uruguai e Tenerife, recén ascendido, o Palma que é o antigo Manacor, e ven tamén Burela. Así que un, un torneo atractivo, ademais para os xogadores tamén é un pouco proba, porque será aquí con, con xente, porque neste outro partido que houve no Multiosos de Sar, había pouquinha xente, pero agora neste torneo seguramente xa haxa un pouco máis de ambiente para que se vayan metendo un pouco no tema, non? Espero que seja así, non? Que o público este ano, pois, pues, veña, pois, pues, como por lo menos a repetir a asistencia do ano pasado, pois, pues, esa media de 1.300 eh, socios que tuvemos e, eh, eh, a parte dos partidos importantes, que son Inter, Barça, ou esos partidos contra os grandes, pois, pues, que, que nos apoian, porque creo que que o traballo deste clube merece que a afición este aí con nos. E si é certo que, que veñen tres clubes que se reforzaron moitísimo, porque o Uruguay ten unha plantilla moi reforzada, aunque, Da que o recén ascendido reforzouse moi ben, Burela, e reforzouse moi ben, de que non teía mirado tanto o nome como ano pasado, ten máis equipo. E Palma fixou uns fichaxes impresionantes, ten un equipo que, que está chamado a estar arriba entre os grandes. Non? Entón, vai ser un, un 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 torneo atractivo, esperemos pois que que a xente se se anote a el, ¿no? A pois pues a ver como como transcurre esta temporada, que ademais é unha temporada que se pode estar nela e con moitas dificultades, porque recordamos que a campaña pasada foi dura, ao final da campaña pasada houve que agardar a ver que pasaba con este club, con este equipo, e Santi, ti non dubidaches en ningún momento, ti dixaches que se o club seguía, ti seguías no club. Que, que che dá a ti o Santiago Futsal ou que para ti, porque ti apostas forte sempre por este equipo. O no, a mí, cando o barco está pues, medio medio doblado, pois non me gusta abandonar. De todas formas, estou na miña casa, estou ben, e, e, con ilusión, con o grupo de traballo de, que teño ao redor, pois se traballa cómodo e a verdade é que non creo que este non era o momento adecuado para para coller e pois, buscar as de, as de Villadiego. Diego. lo dixen no principio e, e así me mantive. Non? despois, pois, a partir de aí, trabalhando para compensar un plantel que, que dese, pois, pues, esa, pois, pues, esa estabilidade un poquinho o club, sabemos que estamos nunha, nunha, situación económica precaria, pero entre todos nos, desde o, punto, desde o ámbito deportivo e a directiva, desde o ámbito pois, pues, económico, pois, pues, sacar adiante e eh, estar todos tirando do carro para no mesmo, no mesmo sentido. Non? Eh, creo que así pois, pues, podemos sacar as adiante. Unha situación económica que ainda está tamén un pouco no aire, ainda hai que ir resolvendo moitas cousas. Como crees que vai ser esta temporada? Poderedes estar un pouco máis tranquilo. Supoño que o desexo é que chegue un momento no que xa solo haxa que concentrarse no deportivo e non haxa que falar de de nada máis. Si sí, é certo que, que en eso estamos, non, non só o deportivo e a directiva pois pues, económico, que é o fundamental. Aí quizás esa pregunta vai un poquinho máis enfocada pois pues, a a Ramón, o presidente ou a, a Miguel, non? Pero mm. pero si sí é certo que a tranquilidade de de de, de cobrar en esos primeiros días de cada mes pois pues vai a transferir despois o traballo deportivo. Si, si vemos que empeza a haber retrasos, eh, xa non polos novos, que tamén é verdad, pero si non que xa estamos aquí tempo, pois pues, sempre pode afectar este ano, iso ten que ir moi, moi ao compaso deportivo co económico, creo que aí vai estar unha estabilidade de, de da temporada vai estar aí. Bueno, a pesar de todos os contratempos e de todo o que ten vivido Santiago Futsal, Santi, falando contigo, sempre se cheve moita ilusión e sigues igual. No. Non perde a ilusión por este deporte, ilusión... nin por... Non, por este deporte, a verdade é que o que perder perda tendré que cerrar a porta por fora, non? Pero a ilusión que teña é eh, multiplicada pola ilusión con a que, con a que chega un rapaz aos adestramentos, non? Este ano todavía máis, quizás, que a nos atrás, porque venen con moitísimas de aprender, son expertos, saben que teñen que estar moi concentrados, que, que cada sesión para eles vai a ser pois é moi importante para incluso ganarse esos minutos despois, non? Porque, uh -huh. porque os minutos hai que ganalos, hai que ganalos en esta non mais que non ganas sesións. Tens que botar moitas broncas ou están sendo os adestramentos tranquilos? No sabemos que tias de bon bueno, bo carácter, pero a veces nos adestramentos hai que... Non que... Bueno, teño meus prontos, vale. Bueno. a verdade <laughs> é que broncas, non son broncas, son correccións, a veces cando, a mesma corrección catro veces, pois pues, sí, que elevas un poquinho <laughs> máis o tono de voz, pero bueno... Eh a verdade é que é, eh, o día a día está ben, e eh, eles saben que o fago por, por millorar, porque milloren eles, e eh, despois pues por millorar nós tamén, non? Vale, pois que todo transcurra con normalidade e o vaya que comecedes ben a Liga que siga ben, xa estaremos pendentes Santi, moitísimas grazas por vir hoxe ata aquí Gracias a vos a a por estar extra. sempre con nos e, pois, danos esa, esas facilidades que nos das para, para, estar, a, para estar nos medios porque sí que realmente que, que que o clube merece non ese esforzo que estamos facendo todos para para que axe a futsala pois de de primeira calidade en Santiago, pois creo que merece a pena. Bueno, pois por iso, por ese esforzo, por iso sempre hai que apoiar este tipo de clube, este tipo de esforzo, para nos é un placer. Graciñas. Estamos Aquí rematamos por hoxe o nosso preguntoiro. Mañá voltamos con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.